Benvidos á portería. Boas, comeza aquí o segundo programa de A Portería. Como vedes, a semana pasada foi o primeiro programa, este xa é o segundo. E xa sabedes que aquí vamos a analizar un pouco o fútbol nacional do Barcelona, Celta, Deportivo e sobre todo do Madrid esta semana, que houve algo de pongos mellor, pa outros peor. E penso temos aquí aos compañeros desta semana con dúas incorporacións novas que paso a saludalas agora. Trina, boas, que tal? Hola, encantado, boas tardes. Boas tardes. Lorena, tamén unha voz femenina que nos acompaña hoxe, boas. Hola, moitas gracias. Roberto. Un placer, como sempre. Leo, que tal? Un placer, muchas gracias. Bueno, pues vamos a empezar. Eu creo que a noticia desta semana creo que é o partido que disputou o Celta, que aquí o meu amigo Roberto está moi contento, que ganou o Celta no Bernabéu 0-2. Roberto, vamos chegar a ti a palabra para despois xa pasaremos a Trina. Que che pareceu o Celta? Bueno, eu creo que foi un partido impecable, non? En todas as líneas, tanto o defensa, o medio campo, a dianteira. Creo que foi un partido bastante completo. Si estamos xogamos contra un Madrid que pois parece que ten moitos problemas, está en obras baixas e demais, pero bueno, nos fixemos o noso partido. Creo que foi dar un golpe na mesa, porque se a semana pasada falaba de que habíamos botado un pé hacia atrás por non poder acadar os 3 puntos ante o Español na casa, que parece ser que na casa, non sei se será porque a grada de gol non está terminada e por eso lle afecta aos xogadores, que non damos ganado un partido na casa e ganamos casi todos os puntos fora, pero bueno, en líneas xerais un partido de 100. Eu o xogador máis valioso deronllo a Williot, que merece, meteu 2 goles, pero eu, o sea, compartiría con Radu tamén, que é un porteiro que nos está dando moitas alegrías, moita seguridade. Xa leva, creo que quitando o día do Español, 2 porterías a 0. Eso é moi importante, dar unha seguridade na defensa, que é onde tamén temos moitas fallas. Vamos, que senón temos que dar un pouco da palabra, non te enrolles tanto, senón non poden falar. Pero creo que aquí o meu amigo Trina non está moi de acordo. Esta semana non estarán. Hoxe vai xogar tamén a Champions, a ver como vai o equipo tamén. Bueno, pois eu creo que o Madrid non fixo tan mal partido outro día como se está dicindo. Creo que a expulsión de Militao cambiou totalmente o partido, que o Madrid non estaba sendo inferior, e o que estaba dicindo antes Roberto de Radu, que sí que está facendo boas actuacións, menos contra o Barcelona, non si que pasou aí. E logo, bueno, pois creo que as expulsións foron bastante rigurosas. Bastante rigurosas. Se levaran outra camiseta non as hubiera sacado probablemente. Bueno, eu xa non opino que estades vos para opinar, tanto como Lorena, quen quere. Yo coincido con él, no vi un Madrid tan inferior. De hecho, cuando se queda con 10, achuchó bastante. Durante 15, 18 minutos presionó, tuvo 2 ocasiones muy buenas, un mano a mano de Mbappé con el portero que se fue arriba, un buen remate de Gonzalo de cabeza que se fue fuera por poquito. Pasa que, bueno, a veces la pelota no quiere entrar, y cuando no quiere entrar, el que perdona suele perder. Pero yo insisto, que o Celta fixo moi bo partido, pero tampouco é quitarlle mérito ao Madrid. O Celta, se xogara así sempre, non estaba na situación que estaba na Liga. Yo coincido, non foi un Madrid tan malo. Sí, bueno, faltou puntería nada máis. Nada, eu aí non coincido, eu sí que creo que é un Madrid que lle faltou intensidade, non só neste partido, sino nos últimos, e aí están os resultados. Nos outros partidos sí que se podo comprar, que houve partidos que non estuvo ao nivel que tiña que estar o Madrid, pero por exemplo, o partido que fixeron en Bilbao, pois devolveume a ilusión, pensaba que había cambiado a cousa, e o domingo volveume levar a hostia. Bueno, eu, sigue Lorena, tú sigues. Nada, eu sí que creo que pois Mbappé non tuvo a puntería que está tendo últimamente, que é o que lle está levando
aos resultados do Madrid, porque realmente pois dependen moito de Mbappé e dos goles de Mbappé. Non tuvo esa puntería neste partido, pero bueno, sí que creo que non foi o Madrid pois que debería ser. E por suposto, pois o Celta sí que fixo un bo partido, pois parabéns ao Celta, pero creo que o Madrid lle falta xogo e lle falta intensidade. Eu creo que el fútbol es un pouco como la vida, dinámica. El Madrid ha entrado en una dinámica no muy buena y eso luego se nota en los momentos claves de los partidos. Cuando el equipo va bien, cualquier ocasión la transformas en gol. Cuando el equipo no va tan bien, la pelotita o va al poste o se va fuera por poco. Entonces el Madrid lo que tiene que hacer, en mi opinión, es enderezar esa dinámica. Y en cuanto consiga 2 resultados buenos consecutivos, seguramente volverá a estar arriba. Ni en octubre, cuando lo llevábamos 5 puntos al Barça, teníamos la liga ganada y ni ahora la tenemos perdida. O sea, esto da muchas vueltas, pero lo que está claro es que hay que cambiar, y es un cambio de actitud, sobre todo de los jugadores. Yo no creo que sea culpa del entrenador. De hecho, estoy contento con el entrenador. Sí. Con todo o respeto do mundo, vaya por diante, eu creo que falar dos árbitros o día do partido do Celta Real Madrid, do Real Madrid Celta, é caer na mediocridade. Porque, vamos a ver, aí está demostrado gráficamente a través da televisión cando foi a expulsión de Fran García, pois o Xavi Alonso díxolle non me tal puntos suspensivos ao mismo xogador. E cando foi a expulsión de Carreras, pois, oye, cando ti lle chamas a un árbitro, eres malísimo, porque o árbitro, si se ve na repetición, o árbitro está señalando alá, porque hai que sacar o balón desde donde di o árbitro, hai que sacar o balón desde donde di o árbitro, está señalando alá. Despois todos corren hacia o árbitro, dille, eres malísimo, eu creo que tal. E para acabar, o sea, puntualizando o tema dos árbitros, eu cando a min vexo que os do Madrid, os do Barcelona se queixan dos árbitros, eu, o sea, como equipo pequeno que sempre nos levan desfavorecidos, xa non decimos que nos favorezcan, sino que nos piten o que sea. Por qué? Para acabar, eu creo na imparcialidade dos árbitros, non? Creo na imparcialidade dos árbitros. Pero que sucede? Póndevos a analizar isto, o que vou decir. Se a un árbitro xoga contra o Celta, pero, o sea, está arbitrando un Celta-Madrid, Depor Barcelona ou demais, que sucede se hai unha xogada que é conflictiva? Sempre vai tirar hacia o equipo máis grande. Por qué? Porque o tema mediático, a prensa e demais, vai no queimar, vai no fulminar, e vamos estar falando todo o tempo dese. Falar de que do Celta, o Real Madrid-Celta, o árbitro tuvo que ver, no estoy de acuerdo, te voy a decir por qué, perdón. Si tú favoreces al Barça, te van a criticar el sector del Madrid. Si favoreces al Madrid, te va a criticar el sector del Barça. Siempre te van a criticar. No creo que el árbitro esté pensando, es un equipo grande, lo voy a favorecer. Yo creo que simplemente... No te estoy discutiendo ya el tema de Carreras, que probablemente sí que le dijera al árbitro eso. Yo digo que igual que a Carreras se le echa por decirles al árbitro, pues si llevan otra camiseta deberían de hacer lo mismo y no aplican el mismo criterio. A eso me refiero. Y creo que el Madrid es muy perjudicado por los árbitros, sobre todo desde que salieron demasiado perjudicados. Vouche comentar algo sobre o tema. Eu vexo, levo visto moitos partidos en Balaídos, que cando é un equipo grande e van a recriminarlle algunha xogada ao árbitro, que o rodean e demais, ese mismo partido, o Real Madrid-Celta, solo lle sacou a maiores o cartón amarelo a Rodrigo, sí, non? Sí. Eu levo visto en Balaídos, en outros sitios, cando esa mesma situación sucede co noso equipo, que rodea un árbitro, un mínimo de 3 cartóns amarelos, desde aí non pasa. Entonces, é o que falo de que eu creo na imparcialidade dos árbitros e demais. Creo que hai unha xusticia arbitral e demais, e non vou entrar máis en esas polémicas. Ahora, despois, o tema mediático, o de cantarse por un lado ou outro ante unha xugada conflictiva, para min vai ser sempre de cara ao equipo de
maior valor que o Pero, equipo. sí, o que estamos o Madrid, eu, baixo o meu punto de vista, eu creo que o Madrid e Barcelona, que decía, non se deben queixar dos arbitrajes, nunca, porque, bueno, sí, os equipos son que, claro, o Madrid e o Barcelona sempre atacan máis, e sempre van a haber máis xugadas conflictivas, e sempre pode haber máis errores. Que pasa? Eu que sempre o tema que se ora se puxo do VAR, que o VAR, e que a veces que non entra, outras veces que non entra, é unha das cousas que chama a atención moitas veces, que entra nunha xugada e noutra xugada moi parecida non entra, pero despois xa que eu creo que non teñen porque tanto Madrid e Barcelona que non se debían queixar nunca dos árbitros, porque tú falas da expulsión do outro día de Fran García, non? De carrera, sí. De carrera, bueno, teóricamente pola ata que puxo o árbitro que, bueno, que dixo que era malísimo. Se eu dixo eso, ten que ser expulsado. Sí, claro, pero despois xa nas outras, igual. Claro, é o que digo, sí, pero máis ou menos tamén a Fli, tamén os expulsaron tamén unha vez por tal, que se os árbitros vexos así. Vos, que vos pareceu a xugada, a expulsión de Fran García? Pareceu vos que eran as amarillas, as dúas, sí? Eu creo que non é moi claro. Eu penso que as expulsións do outro día, eu penso que foron as dúas correctas, incluso o que decía el antes falaba pois de cando Rodrigo se encarou co árbitro, eu creo que tamén podería ser roxa perfectamente, e eu creo que o Madrid o outro día xa non é só que perder o partido, senón que perdeu nas formas. Sí, te deu. Si, no, que o Madrid cando xugaron, está dicindo Lorena, o Madrid cando houve esa trifulca no campo, que os xogadores que encaráronse co árbitro a súa maneira de presionar o árbitro. Pero se cuando haces unha falta el lateral del Madrid ni siquiera protesta, se va directo para fora del campo. Sí, además dixo claramente Xabi Alonso, cando dixo así, quedou que dixera Roberto, pero non deja de despois xa discutían que houbera un penalti ou que non sei se fora Vinicius ou algo así, que tamén falaran, tamén pediron, porque a prensa madrileña, veder vos que a prensa madrileña, e en particular a Televisión do Madrid, fai moita presión sobre os árbitros. Eu que creo a presión que fai a Televisión do Madrid, eu entendo que a faga, pero es que iso desde dentro do Madrid hai que falar alto e claro e dicir o que está pasando xa. Eu o que creo que teño que facer, tanto o presidente como o entrenador como o capitán, e como non o fan, porque o presidente non queda ben e quere quedar ben con todo o mundo e non se pode quedar ben con todo o mundo, pois fala a televisión. Sí, bueno. Por unha das razóns que non quero este presidente en Madrid. Eu como Mourinho estaba moi contento, por exemplo. Yo pregunto, un equipo como el Real Madrid o como el Fútbol Club Barcelona, que tienen un presupuesto muy superior al resto de equipos, unas plantillas mucho más largas y profundas, y aún se quejan de los árbitros. Se me parece lamentable. Bueno, seamos equipos, señores, jugamos con las cartas marcadas. Con lo que hay del tema de tienes mejor equipo, tienes más dinero, y un día que pierdes te quejas de los árbitros. Me parece una falta de respeto por parte de los equipos grandes, que son los únicos que no deberían protestar. Que tomen el ejemplo de la NBA. Si el Real Madrid tuviese el mismo presupuesto que el Getafe, ¿cuántas ligas hubiera ganado? O el Barça. ¿Cuántas? É que eso é hacer trampa. É que eso, eu creo que encima te quejas de los árbitros, pues me parece falta de señorío. A vez pasada comentei algo de eso. Sí, a ver, eu creo que teño dous dedos de frente, sei que lógicamente ven máis tanto a nivel nacional como internacional, vese máis o Madrid ou Barcelona, o Atlético de Madrid ou outros equipos. Pero é que eu estou en contra totalmente do reparto que se fai dos cartos, falamos do tema televisivo. Non é posible comparado, xa, pero bueno, é que se vamos a eso de que hai que falar, Roberto, centremos o tema ahora, estamos dos árbitros, non vamos meter senón o tema dos árbitros. O tema dos árbitros, quero mandar un mensaxe, o sea, por así decirlo, de apoio, porque hai que ver que a labor de arbitraxe é unha labor bastante complicada, ¿Por qué? Porque nós, por ejemplo, como xiareiros, aficionados ou demais, estamos vendo un partido e de repente decimos penalti ou decimos falta ou tal, e despois na repetición, depende, xa si eres un hooligan ou un ultra, xa non o ves imparcialmente, non? Pero eu digo que o árbitro ten que ir ao VAR, e no VAR a veces tarda unos segundos en ver a xogada o que sucedeu en realidade. E el ten que tomar a decisión en unhas décimas de segundo. O sea que é unha labor moi complicada que debemos, por así decirlo,
apoyalos, a veces podenos perxudicar, a veces poden ter acertos, pero o que debemos tamén é darlles un apoio, porque o que se sucede no ámbito profesional en certos partidos, como, o sea, o que dixo Lorena, o Madrid perdeu os papeles, o sea, eu entendo un xogador que está a 140 pulsacións de que lle pode decir algo ao árbitro, pero que despois Carvajal, estando no banquillo lesionado, lle diga algo, eso xa ir en contra do estamento arbitral. Entonces, eso que se ve aí é o que está vendo millóns de personas, cativos, rapaces e demais, despois sucede nun campo de alevís ou demais, donde, o sea, temos que tratar de que a violencia non pase máis alá do terreno de xogo. Sí, eu comparto o que decía el, eu creo que Real Madrid ou Barcelona que se queixen os resultados dos árbitros, pois creo que deixa moito que desexar, porque aparte falábamos antes, eu creo que sí que hai unha presión añadida cando se arbitran eses partidos dos grandes equipos, e xeralmente soen ser os beneficiados, que hai erros que os árbitros, eu creo que neste caso na maioría das veces esos son os perxudicados os equipos máis pequenos, e eu non creo que o árbitro o domingo tivese unha decisión no resultado, é dicir, eu creo que as tarxetas que se sacaron foron adecuadas ao xogo, entonces non entendo esa pataleta. Eu xa entendo, é unha pataleta de niño. Pero creo que, xa deixando, vamos deixar xa un pouco o tema dos árbitros, eu creo que o partido, baixo o meu punto de vista, perdeu no Madrid, porque os primeiros 60 minutos o Madrid andaba polo campo, creo que andaba polo campo. Cando empezou a xogar mellor o Madrid, cando se quedou con menos, que foi cando empezou a presionar, e foi cando tuvo un pouco máis a posesión do balón, e cando tuvo algunha ocasión, porque hasta o minuto 60 eu vin ao Madrid que vexo que lle falta fútbol. Xo comentamos a semana pasada, eu creo que lle falta un estilo cross, alguén que no centro do campo leva a batuta. Creo, eu vexo o meu punto de vista, Trina. Tú, que eres máis aficionado do Madrid, creo que, non sei se compartes eso o que digo eu. Sí, claro que sí, pero bueno, sí, tamén, pero a mí del outro non me... No, que estamos... Sí, hombre, sí que le falta fútbol, eso está claro que le falta fútbol. Pero aún así, con esa falta de fútbol, el partido que hizo el Madrid el otro día no es para perderlo. Bueno, se podemos aí podemos. Bueno, a ver, non sei outro día quen dixo que o Madrid o mellor escoitendo, sabes, porque a veces o nun bar ou non tomando algo, que o Madrid tiña unha Mbappé dependencia, máis ou menos, porque eu creo, vendo os partidos do Madrid, que é o que está tirando do carro. Eu vexo ou está tendo acerto de cara á portería. Ahora, que o Madrid non mereceu perder ese partido, vamos a ver, a Vinicius secouno Carreira, e pola outra banda Mbappé secouno o Javi Rueda. Entonces, e a defensa, tanto Marcos Alonso, a parexa de centrais, tanto Marcos Alonso como Starfelt fixeron un partido excepcional, xunto con Radu, que fixo unhas paradas de acerto, que a veces está o que falamos, o fútbol trátase de que o balón entre dentro da portería, e a veces non entra por acertos ou por desacertos de alguna das dúas partes. O sea que, a ver, eu non sei, o mellor vexo outra prensa ou falo con outra xente ou demais, eu vexo que o Celta fixe un partido de 100. O sea, de que non se lle pode recriminar absolutamente nada en canto o xogo, en canto aos cambios, o planteamiento, as líneas todas xuntas, salían en tromba cando veían o balón, e aparte unha cousa solo para rematar. O Celta sempre ten un toque de balón que non, porque podemos ver xogadas do equipo, ten un toque de balón que non ten o Madrid, que non ten o equipo, estamos un trato balón que a veces é excesivo, en vez de teñamos que tirar máis a porta. Roberto, tú fai unhas xornadas, Giraldez era moi criticado en Vigo pola rotación, e polo que a defensa do Celta foi criticado, non sabes como aí, que pasa, que agora a vitoria do Celta ao Madrid tapa un pouco, pero estuvo criticado. Pero vos non era decir rápido. Non hai que olvidarse que hace unos días pasaron en penaltis con un equipo de... Co San Andreu, na Copa do Rei. Foi criticado polas... Pero eso non ten nada que ver, porque o fútbol é así, porque mira, se o fútbol fora
de que vai ganar sempre o máis grande, pois entonces que estaría entre Barcelona e a Madrid a ver que sempre gana. Entonces sería aburridísimo. Recordade vos o Alcorconazo, o recordade o do Madrid e o centenariazo. Bueno, yo coincido con él. La trayectoria del Celta no es especialmente buena esta temporada. Y de verdad que este triunfo tapa muchas carencias. Pero un equipo que en diciembre aún no ha ganado un partido en casa, no puede decirme que va bien. Sí, a ver, los números están ahí. Que luego vas al Bernabéu y ganas en una tarde no muy afortunada del Real Madrid, pues tampoco es para echar cohetes. Vamos a decirlo verdad. Estamos en Leo, estamos en 3 competicións. Estamos décimos na tabla, estamos prácticamente clasificados na Europa League. Vamos a ver o que pasa este xoves diante do Bolonia, que se ganamos prácticamente certificamos a tal. Eu creo que o único problema que temos é ese aire que nos está entrando pola parte de gol, que está a grada que ainda non se está feita, está nos sucedendo algo que en Balaídos non dá. Ahora digo eu, se estuviéramos ganando partidos en Balaídos, ¿dónde estaríamos? Estaríamos de cuartos, o igual que o Español, pero estamos en 3 competicións, as plantillas son cortas, en canto a rotacións, eu o dixen a vez pasada. Bueno, cambiamos de equipo, ¿no? Despois xa, só para rematar xa o do Madrid, que empezou moi ben a Liga, que de 14 partidos ganou 13, creo, e despois xa de ahora os últimos 7 ganou 2 partidos, que está evidenciando que algo falla no Madrid. Vamos a ver, la temporada es muy larga. El año pasado el Barça de Flick entre noviembre y diciembre sumó 4 puntos de 24. Sí, bueno, eso sí. No puedes pretender que un equipo gane todos los partidos de Liga, y menos un equipo en formación con entrenador nuevo y sin pretemporada. Y el Barça está ganando, porque está ganando, porque ahora le está en esa racha. Sí, bueno, pero si tampoco es que está haciendo un fútbol mejor que el Madrid. El otro día, ayer, ves el partido y lo gana de misericordia. El día del Atlético de Madrid lo gana porque Simeone echa el culo atrás otra vez. Parece que contra el Madrid hacen los partidos de su vida y contra el Barça ponen el culo todos. El Betis igual. Despois do Barcelona xa falamos despois xa na segunda parte do programa. Ahora xa para matar o tema do Madrid. Vos pensades que Xabi Alonso vai pasar Eu espero e deseso que acabe a temporada Xabi Alonso. Que acabe a temporada. Tú, Leo, como ves? Yo ya lo dije el otro día. No entiendo muy bien por qué se le cuestiona. Acaba de llegar, los números no son tan malos, está formando un equipo que él no construyó, cuestión distinta es que a lo mejor a nivel de vestuario puede tener problema con alguna de las figuras, que es la sensación que da. Pero yo creo que sería un error cesarlo. Eu sí que creo que depende do resultado co Manchester, a continuidade ou non de Xavi no Real Madrid. Sí que é certo que leva pouco tempo, pero é que isto pasa moi rápido e se non mellora, pois eu penso que depende eso do partido co Manchester. Roberto? A ver, un Madrid é un equipo que ten que ganar. Ese pero breve. Que ten que ganar e non gana. Entonces, non fai tampouco un fútbol vistoso. Eu creo que o Xavi non vai comer outro. Bueno, pues vamos un momentiño a publicidade e regresamos rápido. Bueno, xa voltamos da publicidade e agora vamos a dedicar un pouquiño xa ao Barcelona e tamén ao Club Deportivo da Coruña, que esta semana o Coruña non nos dio unha alegría, Lorena? Bueno, non nos dio unha alegría, pero a ver, levábamos unha racha moi boa, non estamos nos acostumbrados a seguir con esas rachas, entón temos que ser o Depor. Sí, porque chegou o Castellón e fíxonos un 7. Sí que é certo que, bueno, non foi un bo partido do Depor, hai que recoñecelo, e sí que foi un moi bo partido do Castellón. Eu creo que quizáis o mellor partido que leva feito hasta ahora o Castellón. Pero bueno, os resultados tiñan que ser, el dicir, nin fai unha semana o Depor estaba xa en primeira, sí, nin agora o Depor non vai ascender por perder un partido. Sí, estamos de acordo que o ascenso vai ser complicado. Claro, estaba claro que levábamos pois unha racha boa que non estamos acostumbrados, por lo menos nos últimos tempos, e bueno, esta foi unha derrota que tiña que chegar. Esperemos que a partir de ahora pois sigamos sumando puntos e sobre todo pois mellorar o xogo que houbo este fin de semana. A ver, hai un celtista, como ves o Deportivo? Como viches? Home, eu vin, xa o collín un pouco tarde, vin que iba ganando un 0. Creo que hasta o minuto 60 ou
iba ganando 1-0. Eu vin, o sea, eso pouco tempo que vin ben, despois xa cando caeu o empate e demais, aí sí xa se dibujou o xogo do Deportivo, pero bueno, a segunda división, como dixo alguén por aí, é moito longo, ao que dixo Lorena, nin tampouco xa non van subir, nin tampouco xa subiron a primeira división. Hai que traballar e eu creo, e aunque sea do Celta, desexo que como galego, pois que o Deportivo acade a... Pois como vistes tanto Trina como... Eu creo que, bueno, outro día o Deportivo sei que non fixo un bo partido, o Castellón segue todo, pero tamén creo que o Deportivo este ano non é que este xogando moi ben. É máis resultadista. É Pode ser. máis resultadista, que, bueno, a mí o que me gusta, Sí, me gusta sí. me gañar, xogar ben, Sí. que xoguen outros. Si, hai entrenadores que lle gusta ganar e hai outros que queren... Que pasa? Que ten arriba moita xente que diferencial. E Jeremai está a un nivel que eu, digo sinceramente, levarei a selección a día de hoxe. O sea, o feito de que este xogando en segunda división ten máis nivel que algún xogador que está indo coa selección de xogando máis arriba. No, quero dicir que está a un nivel que vamos, que dudo que a xente en primeira división de equipos de arriba que este é un mellor nivel que el. Sí, xa houve clubs que xa falamos a semana pasada que houve clubs que pagaban un bo fichaje, un bo traspaso por ele, de aí non se move. Sin embargo, no tiene mucho gol, ¿verdad? Tiene bastante gol. Este año está metiendo más goles. Y luego, claro, Mella también es un jugador que me encanta. Zacarías este año está, bueno... Sí, bueno, pero outro día toparonse con un Castellón que... Sí. Que creo que cambiou de adestrador, creo que fai 4 ou 5 xornadas e leva ganado todo. Se non mal o que mirei eu por aí. Este fin de semana é importante gañar contra a Real Sociedade B para non descolgarse da zona de aí. Bueno, aunque na segunda división ganas 3 partidos e estás arriba outra vez. Pasa sempre todos os anos o mesmo. O Racing de Santander o ano pasado iba de primeiro e sacaba aí 14 puntos o segundo. Sí, e ao final xogou playoff. Ao final que digo en segunda. Es que a segunda división sempre pasan esas cousas. Sí. Por lo tanto é moi difícil manter a regularidade. Sí, porque o ano pasado foi o que pasou, que dicías tú, o Santander ganou todo, depois se xugou a promoción e ascendeu, ahora non me recordo, pero ascendeu o Creo que sí que vai facer así algún fichaxe de inverno, pero estive escoitando e a ver. Sí, aparte, bueno, a segunda está moi axustada, quero decir, un Sí, pero partido eso que todos os perdas, anos, un todos partido os que anos. gañes, subes ou baixas, pero bueno, eu creo que o que decía el, por exemplo, temos Jeremai este ano, sí que creo que está metendo goles, xa non está solo facendo un bo xogo, está claro que non é un xogador de segunda, pero bueno, el quere estar no Depor e nos queremos que este no Depor, por suposto. Lle de agradecer que un xogador desas que as ofertas que le batido é que este aí. Sí, este ano temos, pois eu creo que bons xogadores en todos os puntos, temos, o sea, hai suplentes que poderían ser titulares perfectamente. Eu creo que vai a ser unha boa temporada e que eso, que unha derrota que non pode facer pois que siga caendo. Sí, no, porque ahora mesmo está a 3 puntos do líder, tamén non é... Bueno, o Racing outro día gañou da mañera que gañou, perdía 2-0 e gañou 2-3 e marcando no 94 e, bueno, a ver se santa, o sea, cando está para ti, está para ti. Sí, a segunda é moi complicada, a segunda é unha categoría moi complicada, moi... Es que hai equipos Las Palmas, Almería, el Racing, Valladolid. Sí, é unha categoría que é moi difícil, pois claro, ascenden 2. Creo que son Ascenden 2 2 e logo el playoff. Son 3 directos e os 4 Yo en promocionan. el playoff, te digo, siendo el Depor, con el factor Riazor, no me importa jugar un playoff. Bueno, cuidado que ese factor ya os falló en primera federación. Bueno, o playoff é moi complicado, pode chegar Chu que quedou de sexto e leva Chu... Eu prefiro ascenso directo. Home, si, eu tamén. Digo que tamén o prefiro directo, pero que eu nun playoff iría confiado tamén. Bueno. Confío moito no efecto Riazor. Bueno, hoxe vamos falar un pouquiño xa do Barcelona, que ganou 3-5 en Sevilla, no campo da Cartuja, porque o Betis o Villamarín está en obras. 3-5 parece que foi un partido con solvencia, que ao final parece que se complicou un pouco cando marcaron o terceiro. Yo creo que se aquí el penalti despois, bueno, pois xa falaremos. Creo que es un partido en el que se ve claramente lo que es el Barcelona. Empieza el partido, encaja un gol. Acto seguido, reacciona bien, una presión arriba alta y muy efectiva, ritmo de juego alto, profundidad y goles. Al descanso 1-4. Vuelve la segunda parte, 1-5, y ahí vemos la otra cara del Barça. Baja la intensidad,
baja la concentración, el Barça es esclavo de un sistema defensivo muy vulnerable y el Betis con nada hace el 2-5, el 3-5 y no llegó al 4-5 porque se acabó el partido. Entonces, cuando el Barça no tiene un 100% de intensidad, su sistema defensivo lo penaliza. Sí, pero el partido gustó por sin encherar, porque... A mí no, a mí la segunda parte me demostró las carencias del Barcelona. Pues espectáculo para o aficionado, eu creo Sí, que é un o Betis partido de con todas 8 formas goles. na primeira parte, aínda que o Barça estivo desde que encaixou o primeiro gol estuvo sublime, o Betis na primeira parte tuvo dos ocasiones aínda moi claras e tal, pero o Barça defensivamente este ano eu o vexo moi mal, porque creo que a baixa de Íñigo Martínez notase unha barbaridade. A nivel plantilla, creo que ten unha plantilla, creo que ten xogadores no banco que non están capacitados para xogar no 11 do Barça titular. Pues yo no estoy de acuerdo, creo que tiene una buena plantilla, pero es un sistema de juego muy arriesgado. Tú fíjate que en lo que va de temporada, solo en 4 partidos dejamos la portería a 0. Entonces, si retas al rival a meter más goles que tú, pero eso tarde o temprano te va a penalizar. Eso de deixar a portería a 0 é porque os equipos se os van collendo tranquillo da defensa adelantada. Por eso eso pasou onte no partido contra o Eintracht, que os colleron varias veces coa defensa adelantada e cada vez os van a coller outro con máis equipo. Por eso yo creo que para no Champions este sistema es demasiado arriesgado. Sí, eu creo que o Barça, aparte, sempre empeza perdendo, sempre empeza encaixando goles. Sí que é certo que sabe reaccionar moi ben, neste partido se viu, pero tamén é certo que, bueno, eu creo que o Betis na primeira parte sí que estuvo un pouco floxo, que reaccionou despois máis na segunda, e logo a efectividade que ten do Barça, o Barça chegar a portería, quero decir. Pero Lorena, ¿reaccionó el Betis o bajó el Barça? Porque la presión en la segunda parte no era la misma. Eu creo que un pouco de todo. Roberto? Bueno, eu creo que teñen un entrenador, Hansi Flick é un entrenador moi valiente. Un entrenador valiente, digo isto porque como plantexa os partidos e a veces como coloca a defensa, ¿no? Entonces a veces como di Leo, tú de acordo con casi todo o que dixo, de que empeza os partidos perdendo, pero despois tira do carro a cada obxectivo de ganar o partido por eso, porque arriesga moito. Eu quero ver o Barcelona, quero ver o xogar cando sabemos cando xogou co Chelsea, que perdeu 3-0, e quero verlo xogar con outros equipos dese tipo de envergadura para saber onde está en realidad o nivel do Barcelona, porque hasta ahora pois o entrar de Frankfurt, o Betis, que si son equipos que van a xogar, que van a tratar de desplegar un fútbol, ¿no?, ofensivo, pero a ver hasta onde é capaz de aguantar a presión o Barcelona, que lle exixen rivales de outra categoría. O Barcelona este ano, cando lle ha tocado así equipos grandes, Chelsea, PSG, Real Madrid, non ha estado ao nivel. Estuvo outro día co Atlético, pero máis por demérito do Atlético que por mérito do Barça. Bueno, pero Madrid e Barça non están, eu creo que hoxe en día a nivel de moitos equipos europeos, falo de outros equipos ingleses que están hoxe en día. Hoy lo vamos a ver en Champions, si estamos ou non nivel. Pero que está falando do Atlético de Madrid outro día, o Atlético de Madrid cando foi xogar a Barcelona, se ganaba puñese líder. Se ganaba puñese líder. E hoxe mesmo está a 9 puntos do Barcelona, do líder. Que tamén é un equipo que non, que sempre tal, pero despois xa a hora de nunca chega onde ten que chegar. Eu falando un pouco ahora así do Atlético de Madrid, que acabamos de mencionar agora, vexo eu nese aspecto. E pois o Barcelona, si estamos de acordo que o fútbol que plantexa Flick é un fútbol que el viva así desde o primer día que chegou a Barcelona, unha presión altísima, pero claro, cando esa presión arriba vexo que non vai, que non a fan ben, a defensa ten moitos problemas. Estou de acordo contigo que dis que Íñigo Martínez, a marcha de Íñigo Martínez influi moito, creo eu, non sei como veder vos, pero eu creo que é un sistema defensivo que ten que ter moita concentración e ten que estar o equipo moi ben. Eu tamén creo que nin Lamine nin Rafinha estaban ao nivel que estaban o ano pasado. Bueno, sí, pues, o nivel do ano pasado, me refiro, que estaba ao nivel, pero non é o do ano pasado. Sí, bueno, Rafinha, non sei como veder vos. Mira unha lesión, ya mucho un mes y medio de baja, hai que esperar que coja ritmo, y Lamine, lo vimos ayer, recibe la pelota, 3 defensas encima.
Va a ser muy difícil brillar. Bueno, Otra cosa es que el Barça no se va a aprovechar esa outros. situación. Eso tamén o teño Vinicius e tamén o teño Mbappé. Es que os tres defensas encima e tamén os máis xogadores é o que teñen. Tamén os temos de máis xogadores. Quizás el Barça le falta un poquito de equilibrio. Cuando está Rashford, la presión defensiva no es la misma que cuando está Rafinha. Yo creo que ahora con Rafinha, a un 100%, también va a mejorar en su rendimiento, porque obliga a la defensa a estar más pendiente de los dos costados. Rashford yo creo que non amenaza tanto. Bueno, sí, é unha das cousas, pero claro, si o que dis tú, Rafinha el ven ora de 2 meses, Yamal ven coa lesión esa que ten esa do pubis, lesións de pé e tal, pero o Barcelona parece que colleu un pouquiño máis de nivel, sí. parece, eso dá a sensación. Ahora, sí. Xa veremos, os próximos partidos marcarán a... Nivel non, está gañando, que antes non gañaba, pero sí, nivel de xogo... Pero eu, máis o meu punto de vista, parece que mellorou un pouquiño ao principio da temporada. Non é o Barcelona do ano pasado, eso está clarísimo. Non é o Barcelona do ano pasado que había aquela presión, había todo, non é o mismo. Este ano empezou moi mal, depois xa a época cando foi xogar contra o Madrid, que tamén fixe un partido, tamén o Madrid foi moi superior e xogou mellor co Barcelona, ese partido, pero non ganaba o Madrid, pero o Barcelona algo de melloría nota así, que é o que o Madrid, que é o que falamos, o Madrid empezou ben, pero ahora o Madrid parece que vai... Pero yo creo que son momentos de temporada. Entende? Cuando hay que medir a los equipos es en febrero. No, eso está clarísimo. Y a ver cómo llegan los dos equipos, sobre todo el Madrid, que viene de una pretemporada muy cortita, de jugar el Mundial de Clubs. Sí, porque despois xa estamos vendo en todos os equipos. Non sei se eu creo que a Liga isto creo que é un calendario horrible, porque as lesións todas que están pasando todos os equipos, non sei se vos parece a vos, as lesións todas en todos os equipos, non estamos falando solo do... Sí. Pero creo que hai moitas lesións musculares. Sí, ao final tantas competicións, tantos partidos seguidos influyen no rendimiento dos xogadores tamén, e é normal que o millor non estén ao 100%. Eu sí que creo que o problema do Barcelona non se axa tanto adiante, la miña mal, e eu creo que o problema é un problema a veces de concentración na defensa tan adiantada, e que necesita estar ao 100%, e é evidente que é imposible estar sempre ao 100%. Totalmente de acuerdo. Roberto, que aquí solo opinas cando é do Celta. Bueno, máis, se non logramos nada máis. No, a ver, eu creo que o Barcelona se tuvera un central xa de calidad, un central xa que pois levara unha trayectoria de anos no fútbol, o que acompañara o ben Gerard Martín, o Cubarsí, Pedri no medio campo, pois creo que desarrollarían outro xogo, porque daría outra por así decilo, na defensa máis seguridade, e demais teñen un bo porteiro, que eso tamén axuda moito a defensa, ter unha boa seguridade, e Flick o que plantea esa defensa arriesgada é porque ten dous chavales ahora mismo, dous chavales que poden correr, notase como corren ao baixar, a replegarse, pero se estuviera Íñigo Martínez ou outro xogador, por exemplo, Íñigo Martínez e Araujo, non creo que adiantaría tanto as líneas, porque xa pasou en Balaídos cando estaba Araujo Cubarsí, que o Celta pillou en dúas contras por ter cerca do medio campo, non en dúas contras, sino que por telo no medio campo, dous balós a espalda, foi cando acabou. Sí, a baixa de Íñigo Martínez eu creo que foi fundamental no Barcelona. Eu creo que é moi fundamental, porque era un xogador con un veterano, con experiencia, que é o que era a alma desa defensa, e están vendo, eu creo que algo de flaqueza. Cubarsí non é o Cubarsí que era o central do ano pasado, con creo eu, baixo o meu punto de vista. Bueno, e despois xa falaremos un pouco das xugadas así un pouco así, o penalti que lle pitaron como viste vos, o penalti que lle pitaron ao Barcelona, a Camao esa, que estaba un pouco separada, que pegou... Nos van a ilustrar. Que pegou... Desde el Bernabéu nos van a ilustrar. Que pegou un pouco na perna, vendo un rechazo. Cuéntanos. Non sei, que opinades vos? Eso non podes pitar penalti en la vida, porque viene dun rebote. Sabes, o sea, vamos a ver, yo ese partido, bueno, en el bar que lo vi había un par de personas que son árbitras de fútbol, y eso no lo puedes pitar penalti en la vida porque viene de un rebote. Bien, yo ahora pregunto, ¿qué dice la norma? Eso es lo primero, ¿qué dice la norma? No es decir, no fue penalti, no, ¿qué dice la norma?
Pero vamos a ver, tú no Pero no, puedes... ¿qué dice la norma? Dice Sí. que si la mano es Pero si involuntaria... cada año andan cambiándola. No, este año que dice, me parece que es la norma 10, la 10 o la 14. Si tú tienes la mano en una posición anormal y interceptas la pelota, es penalti. Lo dice la norma, no lo digo yo. Es da igual que venga de rebote o que venga a mano de indirecto. Tienes la mano en una posición que no es la normal, estás ampliando la posición del cuerpo, el espacio que ocupas, tienes que pitar penalti. Lo dice la norma, no lo digo yo. Leo, pero una pregunta. De hecho, perdona, Hay que de ser hecho, también- el fútbol inglés tiene una excepción a esa norma. El fútbol español no. Pero si é penalti claro, por que chaman o árbitro para que o Del VAR, vaya, claro. vaya a ver o VAR? Pois cada árbitro non lo viu. Porque, No, el árbitro porque lo é pitó. unha norma, El árbitro lo pitó. que recae, Sí. sí, No. o El árbitro fue- lo pita y lo va a ver al VAR, fue no ver y lo al llaman del VAR. Entonces ahí recae. Lo pita y lo llaman del VAR. Es Sí, tema sí, de sí, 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 interpretación. sí. Es Sí, tema de sí, sí, interpretación, es tema de interpretación la norma. El árbitro lo pita y lo llaman A del ver, VAR. yo, Sí. fai unos días. De hecho, nosotros cuando lo llaman, digo, no lo va a pitar, porque viene de un rebote. Fai uns días dixeron, creo, o mellor no escoitei mal ou non sei. Fai uns días dixeron que se iban a pitar todas as maus, foran involuntarias ou voluntarias, voluntarias Pero vamos lógicamente. a ver. Vamos, Pero ¿ves lo que van a ahora- pitar? Es lo que dice el reglamento. Un árbitro no puede pitar lo que le parezca. Tiene que aplicar el reglamento. Claro, pero Otra cosa es que el Pero luego hay una reglamento... cosa que se llama sentido común. Otra cosa, no. Hay una cosa que se llama No, sentido No común. es cierto, no es cierto. Leo, a norma no es di- cierto. a norma- No, perdona. Un árbitro no puede aplicar lo que quiere aplicar. Tiene que aplicar el reglamento. Cuestión distinta es que no le guste la norma. Si la norma dice que esto es penalti, tiene que pitar penalti. Otra cosa es que no te guste. Y la norma es muy clarita. Mano fuera del cuerpo, ocupando una posición anormal, es penalti. Venga o no venga de rebote. Otra cosa es que no nos guste la norma. Si no la leemos, y me lo explicáis. Repito, el fútbol inglés sí tiene una excepción a esa norma. En el fútbol español no. No me vale eso de, yo no lo pitaría. No, tú tendrías que pitarlo. Vale, pero a ver, pero volvo pregúntoche, se é unha norma, porque sabemos que se o dianteiro no momento ou calquer xogador no momento do pase está máis adiantado que os defensas, é fora de xogo, non? Claro. Entonces, si isto é unha norma de que calquer mau que está ocupando unha posición que non é normal, porque se ti te lanzas hacia o balón, non podes levantar a mau como fixo. Está claro. Pero vende un rechace. Entonces, a pregunta é, se vende unha norma, por que o chaman o árbitro para que vaya a ver o VAR? Xa deberían decirlle, oye, é penalti? E punto. Sí, bueno, pero aí o VAR ten que... Entonces vai a interpretación, o que quero ver, porque como leyes ou como normas hai a interpretación despois, non? Se é unha norma establecida ou vai a interpretación a criterio do árbitro. Eso é o que quero saber. Es como ahora lo que pusieron en los goles de la mano inmediata. Vale, pues ya está claro que si es de una mano inmediata, sea involuntaria o no voluntaria, Sí, bueno, vale. el gol no vale. No vale. Pues ya está, eso ya está. Pero o problema eu creo que fixéronos un lío ca Carmaos. No, lo que no puede ser es andar cambiando de norma cada temporada. Que eu creo que o Carmaos... Juegos de manos, juegos de villanos. No, o Carmaos, estou de acordo con Leo de que ocupa un espacio que ven dun rechace que claro... Pero o rechace é tuyo. Sí, o rechace meu, pero claro, levanta a mao, claro... Hombre, el tío, vamos a ver, el tío se tira a tapar un balón, Sí. la mano no la tiene en posición antinatural, porque tú si te tiras a tapar un balón, pues, hombre, no te vas a tirar así, hombre, yo no con me las tiro manos así. hacia atrás, Yo no me tal, tiro ¿sabes? así. Tú luego te lanzas y le da la pierna, y de la pierna le va la mano. Correcto. Pero él se tira a tapar un balón con la pierna. Yo digo, podemos discutir si Y la norma entonces, es justa o bueno. injusta. Podemos discutirlo. Ahora, la norma dice lo que dice. Sí, no, Ahora, eu levo visto que han sucedido de esas xogadas, pegarlle nunha perna e irlle a mao, e o árbitro... Pero hay que diferenciar la mano que está antinatural de la mano que está... No, apoyada. falo de pé, de irlle o a perna No sé. e despois a mao. No sé, si tú me pones un ejemplo- O sea, non a mao pegada ao corpo, non? Sí, Senón... aí xa estamos de outro si ben este tes así a Pero mao, por non eso, estás o ocupando, sea, por eso, tes a mao abaixo. home, non sei, por o próximo programa, pois podedes o mellor traer a norma e leela e decirla se é interpretativo, o sea, se é unha norma e se despois vai a criteiro interpretación do árbitro, porque
Non sei, pregunto, A norma, cando din que a Mau ocupa un espacio ou te faz grande ou antinatural, din que hai que pitar. Porque sabemos que se un xogador vaya por o balón, esvara, cando se apoia coa Mau no césped, toca llena Mau, eso non é penalti, Mau, porque está se apoiando, está mal apoiada. Eso non é penalti, eso non a Mau está apoiada, ao estar apoiada non é penalti. Hai outras que tamén houve moitas problemáticas que o xogador tirábase para ainda non apoiar a Mau e tocaba o balón, iba a apoiar e tamén a pitaron. O das Maus, eu creo que... No, pero o que non podemos é tocar do oído. Dixe aquí a Lorena. No, eu creo que neste caso, a ver, a posición da Mau non era unha posición natural, é dicir, estaba ocupando e que eu penso que sí que era penalti. Sí, están todos contra ti. Non está contra ele. Non estar, faltaría máis. É a normativa que poñen polo reglamento, claro. Entonces tú para tirar un balón, que te tapas, que te tiras con as manos hacia atrás. Pero que tú ahora fixaste cos xogadores todos, moitos xogadores van calmados detrás ou van así ou van calmados atrás, moitos. Depois xa dan a volta, porque eu tamén son recordo que pitaron unha Mau a balde tamén, que iba co balón e tiña a Mau separada. Aí tamén houve discusión, o do Barcelona dicían que non era. Pero foi outra temporada, as normas non eran a mesma, Sí, foi esta temporada. Foi esta temporada. Barça, Levante Barça. Sí, que digo así media volta e tiña a Mau así un pouco separada. Pero pitaron. Levante Barça. Si pitaron. Yo a Barcelona dixeron que eso que non era penalti, que tiña a Mau casi pegada. Non a recordo, non podo opinar. Eu leí, bueno, cambiando, o sea, sobre normas ou demais, leín que queren quitar o fora de xogo semiautomático. O sea, está en estudio, igual que o Pierluigi Corina, que está no tema do estamento arbitral e na UEFA e demais, que tamén quere sacar entre 3 a 4 minutos os xogadores que finjan unha falta. O fútbol ten que estar en constante modificación, non constante modificación, pero cada certo tempo facer unhas modificacións, porque pois para facelo máis atractivo, non? Como outros deportes, o sea, no baloncesto ves os resultados que hai, en balonmano, o sea, que haxa máis goles e que haxa máis espectáculo, non? De cara bueno, pode ser. Sí, bueno, son cosas que, bueno, o fútbol, como todos os anos, están cambiando as normativas e todas as reglas aos aficionados xa nos poñen os árbitros, xa poñen a cabeza como bombos e os aficionados ainda non os poñen máis. Trina, e tú querrás que, bueno, o partido importante creo que é o de Champions ahora contra o City. Sí. Como ves? Eu creo que vamos a gañar, espero e deseso que vamos a gañar e que o Bernabéu, bueno, eu que por sorte moi moito que son socio, o público en Champions é outra cosa, non ten nada que ver coa Liga. O Champions é o Bernabéu na Champions apreta moito. É outra cosa. Non ten nada que ver cun partido de Liga co Barça ou co Atleti ou co que sexa. A Champions é a Champions. No del Barça firmamos un empate. O do Barça que firmades un empate ou a derrota do Madrid? Non, un empate. Un empate. Un empate. Tenos o xoves estarei, se Dios quere, estarei aí en Balaídos, como outro xiareiro máis, esperando certificar xa pasar a seguinte ronda da Europa League. Con quen jugáis por un? Bolonia. Lorena, tú? Bueno, eu desta non me toca, pero bueno, o Madrid hoxe depende, eu creo que un pouco do xogo que teña, porque o Manchester... Perdona, non juega Mbappé? Non juega Mbappé, ni juega Güler, e sacaron as alineaciones. Un bo de forma, entonces penso que como non faga un partido bo, o Madrid vai non ter complicado, e Xavi Alonso tamén. Bueno, pero o City tampouco se de outras temporadas, Bueno, anda ben. No, o City ahora anda un pouco mellor. Un puntito. O City non é o de outras temporadas, pero o ter unha defensa o Madrid en cuadro e ter un animal futbolístico como é o Haaland e demais, cuidado. Bueno, é así para facer así un pequeniño resumo así a día de hoxe, estamos falando a día de hoxe, non estamos falando quen vedes teóricamente dos grandes, quen pode levarse esta liga? O Madrid. O Madrid. Yo creo que ahora estamos falando como están o Madrid. Yo creo que es una liga a muchos puntos, un mano a mano Barça-Madrid, y para mí la clave va a estar en el aspecto físico. Yo sigo pensando que el Madrid puede pagar el esfuerzo del Mundial de Clubes. ¿Se descartas o Atlético de Madrid? Sí, totalmente. O Atlético de Madrid de todos os anos. Eu tamén o descarto. Lorena? Sí, bueno, creo que queda moito aínda, bueno, pero digo agora, conforme están os equipos... Pero eu creo que a día de hoxe ten máis probabilidades o Barça. O Barça. Roberto?
Encima El Celta. porque tú andas con Home, el Celta. eu xa o levodito, non xogamos outra liga, o Celta. A mí non teníamos que fora o Celta, pero xogamos noutra liga. Como se están dando as cousas agora, os últimos acontecimentos, e o fútbol, como me dixo outro día Guerra, é presente, pois o que ganaría hoxe a liga sería o Barça, pero o Madrid nunca se pode descartar, ni na Champions, ni na liga, ni en ningún sitio. Yo creo que su mano a mano hasta el final, estoy convencido. Y la clave para mí va a estar en el aspecto físico. Creo que el Madrid va a acabar bajando físicamente, debido a la falta de pretemporada. Pero hasta el final van a estar los dos muy apretados. Ahora mismo estando primando, a ver, entre o mal xogo e as lesións, ten un hándicap moi grande. No, vamos a ver, suele pasar a los dos equipos. El Barça perdió a Rafinha, a Lamine, a Pedri. Las lesiones están castigando a los dos equipos. Bueno, sí, pero o Madrid hoxe neste momento salido está moi la defensa está moi castigada, está moi mermado ca lesións que ten, moito na línea defensiva está totalmente tocado. Aí tiñas si máis o Madrid, pero hoxe non sei unha línea xogará co Valverde, xogará a Asensio, xogará a Rüdiger, non sei que xogará por aí. Es que non me acuerdo ahora. Vi la alineación, me acuerdo que juega Ceballos, juega Bellingham, juega Tchouaméni, juega Rodrigo, juega Vini, juega Gonzalo. Pero la defensa ahora mismo me baila un pouco. Bueno, la temporada es muy larga, Peña, y va a haber mucho movimientos. Xa estamos terminando, solo un recordo para que darlle enhoraboa ao Club Deportivo Arenteiro, que despois a 11 xornadas sin ganar ganou, que sigan por ese bo camiño, voltamos a semana que ven á portería. Hasta luego. Hasta logo. Chao.